Con capacidade para 3.000 novelas, a Granxa Galloso Castro converterase no primeiro centro público en España de recría de gando vacún e duplicará o volume actual en Galicia. Eu sempre dixen que este proxecto era un proxecto revolucionario en Galicia e en Lugo, porque tamén é revolucionario o paso que se dá. Fronte a un momento onde o campo non goza da atención que eu creo que debería ter por parte das administracións, hai unha administración que é a Diputación Provincial de Lugo que aposta decididamente por un proxecto deste tipo. A Deputación financia a totalidade do proxecto con 12 millóns de euros. A súa apertura está prevista no ano 2015. Este luns tivo lugar a presentación da segunda fase das obras. Nosotros sempre quixemos compartir este proxecto, quixemos que outras administracións, a Administración do Estado, a Administración da Xunta de Galicia, participaran neste proxecto, que non era unha cuestión, nunca o foi, unha cuestión de protagonismo, sino de facer as cousas, e que tuveran rendabilidade onde se van a implantar. As novelas chegarán á Granxa con 15 días e sairán preñadas 24 meses despois. Libras moito espacio na túa explotación e, ao fin e ao cabo, sales a mellor precio recriando aquí que recriando na casa. Se tes que mandalas a Zaragoza ou por aí como se mandan agora, o coste é moito maior. O aforro de custes aos gandeiros engádese a mellora da calidade xenética. Poderemos aumentar un pouco o ganado de leite ou sacar as novillas da casa. É o que máis nos pode facer. Libraríamonos de bastante traballo, é un custe máis barato en principio do que é en Zaragoza ou noutros centros. A urbanización do recinto e a dotación de servizos das 13 naves construídas vaise levar a cabo nesta segunda fase dos traballos, que tamén inclúen a instalación dunha depuradora que transformará o zurro en enerxía para abastecer a Granxa.